Mentres a Xunta pon en valor as obras acometidas neste treito da estrada autonómica PO 549 na zona do Rial, en Vilagarcía, o goberno da cidade estivo hoxe precisamente ali criticando as eivas que deixa esa actuación. Rabella di que faltou coordinación entre administracións a hora de poñer sobre a mesa todas as necesidades desa zona en materia de mobilidade, porque aseguran a actuación quedou coxa. Si é certo que esta actuación, pois era necesaria, pero a noso entender queda moi curta. Para empezar, no resto de actuación desta obra fixéronse beirarrúas a ambos lados da carretera, neste lado só se fai nunha, e só un pequeno trozo da entrada de Vilagarcía, cando a carretera é competencia da Xunta de Galicia ata o centro de Vilagarcía. Así que fan un chamamento ao goberno galego a que non deixe aquí esta actuación. Piden ao mesmo tempo ser tratados igual que outros concellos próximos. Pedimoslle á Xunta de Galicia que unha vez que acometa a finalización destas obras que continúe con o resto das actuacións necesarias para mellorar a accesibilidade nas beirarrúas das carreteras da súa competencia, neste caso unha carretera tan importante que pasa por núcleos de población como Vilaxoán, Sobradelo e o centro de Vilagarcía, e polo tanto pedimos o mesmo esforzo inversor que se fai noutros concellos, por decir un exemplo, aquí actuase solamente nunha banda da carretera, non en dúas, como se fixo. Indo ao detalle da actuación, o goberno local demanda a instalación de pasos de peón seguros e unha mellora do acceso á urbanización do Rial. Noutras obras houve máis implicación por parte técnica, tanto municipal como tal, se fixo mellor o proxecto. Non sei, nesta ocasión, nesta non houve, pero en todas as obras surgen problemas. Eu sei que no tramo que continúa surgiron algunhas cuestións, digamos, na propia ejecución da obra, se tratan de correxir. Piden tamén que se cubra con aglomerado un treito de xabre e pequenos retoques na pasarela, segundo lembran, tal como se recollía no proxecto.